Moitos dos dereitos que hoxe en día ten a clase traballadora foron gañados en tempos da Unión Soviética. O socialismo recoñece o dereito a unha xornada laboral de 7 horas, puidendo acollerse á reducción de 6 horas ou até 4 horas nos traballos máis difíciles. Recoñece tamén o dereito a vacacións pagadas e a existencia dunha ampla rede pública de infraestructuras de descanso e relax. Establecese o dereito a unha pensión. A xubilación fíxase aos 60 anos, puidendo rebaixarse estos 50 nos traballos máis difíciles. Para recibir a pensión completa é necesario ter cotizados 20 anos. A Unión Soviética tivo a primeira seguridade social da historia. Recoñécese tamén a asistencia sanitaria gratuita a todas as traballadoras, así como a baixa por enfermidade cobrando o 100% do salario.